Bueno, pois nada, moi bons días a todos. Como ben dixo Xoán, un aniño máis estamos aquí na parroquia da Coiro, República Independiente. Acabamos de empezar con un pasedoble, o pasedoble morellano de Pío Puga, de autor, e imos seguir con unha muiñeira a camposa do repertorio do Rosales. E, bueno, nada máis tamén que decir que felicitar a todas as nais polo día de hoxe, que sempre este día, non? E nós tamén tocamos este día e chegamos tarde a casa para a comida e demais, pero bueno, así a todo, moitas felicidades e eso, seguimos coa camposa.